Bos días, compañeiros e compañeiras. Un saúdo fraternal da dirección da CIGA a todos e a todas aqueles que estades hoxe a manifestarvos aquí en Vigo, en toda Galiza, a convocatoria de manifestacións que fixo a CIGA para celebrar este 1º de maio. 1º de maio é unha data que simboliza a loita histórica e continuada da clase obreira por mellorar as súas condicións de vida e de traballo. Pero este ano, esta celebración ten que ser unha data profundamente reivindicativa, pois estamos nun contexto político, económico e social tremendamente regresivo para o que son os dereitos e os intereses da nosa clase, ao tempo que é un contexto político que favorece claramente os intereses da burguesía, do imperialismo e das forzas políticas da dereita máis reaccionaria. O capital está a aproveitar a crise do sistema, a crise que eles mismos provocaron para, aproveitando a debilidade do movemento obreiro e da esquerda, incrementar os seus beneficios e facer políticas que van a afondar ainda máis neste modelo económico de capitalismo neoliberal. Esta é a lógica. Esta é a única lógica que xustifica medidas como as sucesivas contrarreformas laborais e do sistema público de pensións, o desmantelamento e privatización dos servicios públicos e da asistencia social, a especulación inmobiliaria ou a especulación ca débeda pública, o recorte de salarios e o endebedamento masivo da poboación, a reducción de impostos a rendas máis altas e o capital, a entrega de miles de millóns de euros do erario público á banca privada para o seu saneamento, ou a estafa cometida con miles de cidadáns a través da venda das participacións preferentes e das subordinadas. Eu quero anunciar neste 1º de maio de que a CIGA xa tomou a determinación de presentar unha querela criminal contra os directivos das caixas de aforros por delito de estafa a todos estes miles de cidadáns. E quero decir tamén que estes non son os únicos delincuentes económicos que hai que levar ao banquillo. Aquí tamén hai delincuentes que desde a política deron protección a todo isto. E acaso non é unha actitude clara de roubo aos intereses da maioría da poboación o que está a facer o Partido Popular, o señor Feijóo, o señor Rajoy, rescatando a banca con miles de euros do erario público e despois entregándolle a precio de saldo o capital financiero? Eles tamén son os delincuentes e tiñan que sentarse tamén no banquillo dos acusados. Todas estas políticas tan antisociais e antiobreiras promovidas pola Unión Europea, polo Fondo Monetario Internacional, polo CDE e executadas polos gobernos e os partidos políticos ao seu servicio, sexan da socialdemocracia europea ou sexa da dereita máis reaccionaria, o que están realmente servindo é para trasladar miles de millóns de euros das rendas do traballo, do patrimonio público, precisamente o capital financiero, ao tempo que empobrecen a miles de cidadáns e lle rouban moitos dos dereitos conseguidos despois de moitos anos de loita. Estamos a falar, se analizamos a situación de Galiza, que estas políticas promovidas polo Partido Popular están a provocar
realmente unha situación dunha enorme gravedade. Estas políticas están a deixar esta situación na nosa sociedade. Máis de 300.000 desempregados e desempregadas, 100.000 fogares con todos os seus membros no paro, miles de cidadáns que perderon a súa vivenda, máis de 100.000 galegos e galegas que emigraron nos últimos anos, e unha perda continuada de poboación e de avellentamento da mesma realmente alarmante. Pois ben, ante esta realidade tan dramática para o noso povo, sabedes cal é a resposta da Xunta de Galiza? A manipulación, a mentira. Ese é o que fai o señor Feijóo todos os días cas súas declaracións, intentando ocultar esta realidade tan dura que vive o noso povo, o cual demostra a súa incompetencia, a súa incapacidade de ofrecer alternativas ao noso povo para salir da crisis, a súa desprecio cara a todos aqueles miles de galegos e galegas que están pasando por unha situación tan difícil. Señor Feijóo, usted non sirve para gobernar o noso país. Por unha cuestión de dignidade, dimítase e váyase dunha puñetera vez. Compañeiros e compañeiras, aínda que a situación é difícil, non podemos caer no pesimismo, na frustración ou no conformismo. Iso é o que quere precisamente o Partido Popular e os grandes poderes económicos. Esta é unha loita a medio e longo prazo. É unha loita de resistencia na que hai que ir mudando a correlación de forzas para situarnos nun escenario favorável á clase traballadora en todos os ámbitos, nos centros de traballo, na rúa, nas organizacións sociais, nas institucións e tamén nos parlamentos. Por iso é moi importante para Galiza que nas próximas eleccións ao Parlamento Europeo o nacionalismo galego siga a estar presente, pois a experiencia demóstranos que só se o nacionalismo galego está, Galiza estará no Parlamento Europeo. Compañeiros e compañeiras, é fundamental seguir a mobilizarnos frente ao capital financiero que busca ter o poder absoluto sobre as institucións políticas e financieras, sobre os recursos naturais, sobre as vidas das persoas e sobre a soberanía dos povos, non duvidando para defender os seus intereses imperiais en promover e financiar guerras en zonas estratégicas do mundo que están a provocar millóns de mortos e de persoas, millóns de persoas desplazadas. Para aquelas organizacións sindicais e políticas que acreditamos en que son as contradicións e a loita de clases as que moven o mundo, as que determinan baixo que modelo económico e social desenvolvemos as nosas vidas, a data do 1º de maio simboliza tamén a loita por un novo modelo económico e un novo orden económico internacional máis xusto, solidario e democrático, que garanta o dereito de autodeterminación das nacións e unha relación de igualdade e de paz entre todos os povos no mundo. Neste 1º de maio, desde esta tribuna, como secretario xeral da CIGA, eu comprométome a que a CIGA, a clase traballadora galega, siga mantendo o seu firme compromiso por conquistar ese modelo económico e social, por conquistar ese novo orde económico e social a nivel mundial que sexe realmente favorable aos intereses da maioría social, que somos a clase traballadora. Viva a CIGA, viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario.